Jacobo Pérez Gulín será o novo alcalde de Caldas. Asumirá o cargo vindeiro día 30 nunha sesión que se vai celebrar 7 días despois do pleno de renuncia de Juan Manuel Rey. O socialista di que asume o cargo con ganas e ilusión. Avanza unha liña continuista. Un pouco veñen marcados pola continuidade dentro do que cabe, dicir, escoitastes agora o alcalde, falou dun montón de feitos que están sobre a mesa e que ainda hai que concluílos, e teremos que empezar por aí, por concluir o que está en marcha, e con continuar con esas medidas, esas prácticas que levamos poñendo desde fai un par de anos, medidas novidosas, que lle proporcionen aos veciños e a toda a veciñanza pois unha mellor calidade de vida, basicamente. Licenciado en Administración de Empresas e fundador dunha consultoría, Gulín porase á fronte dun executivo bipartito xunto co BNG. Agarda manter con eles a boa sintonía. Agardo que non teñen por que cambiar moito con respecto ao que foi hasta a todo agora, dicir, dentro de calquer familia, de calquer casa, pois hai discrepancias, hai tensións, pero para cando máis, pois na política cando son dous partidos distintos, pero bueno, a todo agora estuvo se levando moi ben, lóxicamente cada un tiramos para as nosas áreas, pero non ten por que cambiar, temos que seguir traballando polo ben dos veciños por riba de todo. A súa andaina política comezou no 2007, daquela na oposición da entidade local menor de Arcos da Condesa. No 2011 asumiu a súa presidencia e dende 2019 é concelleiro na Corporación Municipal Caldense.